mes pillos de iso meular. Cinco sen agarimo, tan só por culpa do capital. Centos de envenenados traballadores morren en té. Fábricas de carburos e de larpeiros que viven ben. Tan só a clase obreira, xundida sempre polo amor. Acabará en Galiza, con toda clase de exploración. Traballador galego, non teñas medo a represón. Rachas cadeas de escravo, e vive sempre revolución. Rachas cadeas de escravo, e vive sempre revolución. Apoyo, como sempre foi, aos traballadores e traballadoras do sector de siderometalúrgica da provincia de Ourense, que loitan desde fai meses por un convenio digno e en contra de que se lle quiten dereitos como descanso os sábados que levan disfrutado ao longo da súa vida laboral. Todo voto para quen está machacando os nosos intereses, os nosos dereitos de clase traballadora. O día 20 non vale quedarse na casa. O día 20 temos que ir co orgullo de galegos e co orgullo de traballadores a darlle en donde realmente lle doe.